esclavo, yo digo. No sé si con F o rigó do auto que foi dictado o 24 de febreiro de 2014, salvo que vostede unha vez máis, como o señor Xuiz o Ruz, diga que isto é falso. É certo que ten antecedentes, porque unha concelleira súa efectivamente chegou a nomear ou a descualificar a xuiza que está instruindo esta causa. Mesmo tivo que intervir o Tribunal Superior de Xustiza amparando a esta xuiza. Vostede sí que se rebela. E ile, vostede sí que é un rebelde para as cuestións que teñen que ver coa ética e coa moralidade. Señor Feijó, está mentindo e dá marcha atrás porque ten un problema. Ten un problema severo no goberno de Compostela. Ten de 13 membros, señor Feijó, a 10 imputados. 12 homes sin piedade. Está claro que teñen un problema. E vostede, en lugar de estar á altura, primeiro, cumplir coas súas obrigas como presidente e depurar responsabilidades políticas, señor Feijó. Claro que pode sair absolto. Claro que sí. Ninguén se mete na presunción de inocencia. O problema é que está en xaque a democracia, señor presidente. O problema é que o 95% das persoas que son entrevistadas no CIS entenden que a corrupción é a terceira cuestión que máis te preocupa despois do paro e das cuestións económicas. O problema é que falta verdade. O problema é que, insisto, temos unha deputada nesta Cámara que está procesada. O problema é que quero que me diga que medida cautelar, señor Feijó, polo artigo 57 cal de elas. Me quere decir, que medida cautelar? Lle serve a vostede para exixir responsabilidades políticas. Porque mire, mire que cargos se lle imputan aos 10 homes sin piedade, fíxese. O señor Currás, prevaricación, enchufismo, acoso moral, Albino Vázquez Aldrei, cohecho, revelación de información, tráfico de influencias, Rebeca Domínguez, enchufismo, Adrián Varela, suborno, falsidad de documental e prevaricación. Mesmo hai un informe da Vixanza Aduaneira, señor Feijó, que fala de presunta financiación irregular. Señor Feijó, me está me quere decir si vai a tomar alguna medida, si vai a cumplir a súa palabra, e sobre todo, señor Feijó, quen goberna en Santiago? Porque está claro que a corrupción é unha forma de goberno para que os que non se presentan ás eleccións sigan determinando o noso futuro. Non é o problema dunha mazá podre, señor Feijó, é o problema de que a cesta está podre, cumpla coa súa palabra e efectivamente, cando haxa auto de apertura de xuízo oral, como dixo na anterior sesión de control, efectivamente, vostede exixa responsabilidades políticas. Fágalle caso ao Tribunal de Justicia deste país. Fágalle caso e cumpla coa súa palabra.